Bueno, mister, primeiro de nada, que sensacións lle deixa o partido de hoxe, a derrota aquí no Couto 2-0? Bueno, voume contento ca actitud que mostrou o equipo, os xogadores. Nos sabíamos que este é como quen vai a guerra, e quen compite con metralletas e quen compite non con pistolas, nin como tipo tirachinas, que é o caso noso. Dentro da humildade que nos caracteriza, creo que o equipo deu a cara e que competiu ben. Voume moi enfadado porque non podemos xogar cerca de 40 minutos con 10, é máximo neste campo, que se me bota un xogador ou unha entrada ou por alguna circunstancia, ou podo pasar, pero por protestar fora da banda, bueno, iso é que sácame, que interpreta o meu silencio o xogador. Fala desa expulsión precisamente, que foi un pouco a que condicionou a segunda parte do seu equipo, porque xa con 10 é o que di, precisamente este campo longo, grande, que causa un pouco de cansancio tamén nas pernas. Tamén imagino que foi un dos factores claves nesa segunda parte para que o seu equipo se rematara de vir un pouco abaixo. Claro, porque é o que acabas de comentar aquí moi ben, non? Campo grande, un equipo que todos deseamos que vai arriba, a cidade o merece. Se che digo, nós dentro do Miltano podemos quedar con 10. Por protestar fora de banda, por favor, eso non podemos consentir. Entonces, bueno, pois, a ver, o equipo, ademais, das unha circunstancia, nós nese momento acabábamos de pasar, estamos xogando a primeira parte con un punta, que viñamos arroupadiños para tratar de nos defender, dándonos un gol contra o final da primeira parte a balón parado. Nós non cambiamos os plans, minuto 5, 10 da segunda parte empezamos a xogar con 2 puntas e nese momento largamos o xogador que se autoexpulsa, vamos, clarísimamente. Partido complicado tamén na faceta ofensiva do equipo, porque foi complicado chegar á porta, de feito apenas houve disparos. Imagino tamén que o nivel do equipo defensivo rival foi influinte. Foi influinte no aspecto, nos acabo de comentar de que nos os primeiros 45 minutos chegábamos solamente con punta, é moi complicado chegar arriba con dianteiro solo, máis e menos non temos aí diversas circunstancias no transcurso do xogo que chutamos propios xogadores. Nós pois somos humildes, temos o que temos e pois temos que tratar de competir. Dicía antes, moi boa actitud do equipo, que lucharon como jabatos, se non hubiéramos luchado así no transcurso dos partidos atrás, pois o mellor os resultados nos vendían dados de outra forma. Xa digo, no momento que pretendemos a pretender a pasar de xogar con 2 puntas para tratar de alargar un pouco, para ter máis presencia ofensiva, nese mismísimo momento quedamos con 10, xa non hai nada que facer. Importante tamén encaixar solo 2 goles, porque era unha dinámica que o equipo corrixiu na anterior xornada, onde xa tamén non recibiu goles, e xa nas anteriores sí que era un equipo que encaixaba bastante en goles, sobre todo 2 xornadas aí atrás. Sí, porque o mellor ben se dado, volvo a dicir, non se estaba no campo, de primeira regional para arriba ningún ten experiencia na categoría, moitos xogadores son moi xóvenes e o mellor non están acostumbrados a isto. Nos competíamos partidos, íbamos perdendo un 0, o equipo seguía competindo, hace o minuto 70 era cando viño a debacle, que é no segundo gol, o equipo baixaba abaixo, e xa nada, xa iba vindo entado outro, pero o mellor vendado, por lo que comentaba, por a flexibilidade mental do propio xogador.